Son Gustavo Graval, a miña crianza foi sempre en galego, pero a partir da educación primaria os meus contactos foron casi todos en castelán, fora da miña casa, cos meus amigos, etc., sempre en castelán. Entón dame bastante rabia, a medida que fun medrando, ver que se iba perdendo cada vez máis o falar en galego. Claro, cando tuvemos a Sabela, sí que plantexamos o feito de que igual tuvera polo menos a oportunidade de criarse en galego, porque polo menos o que eu vin é que fora xa vai ter todo o apoio de castelán que lle vai facer falta, sin embargo non vai ter o mismo en galego. Cando nos plantexamos nós, dixemos, bueno, nos falamos en galego a nena, desde que naceu, e o resto da xente que lle fale no que queira. E sí que é curioso que ahora estamos nos dando conta de que toda a xente ao redor da nena fai o esforzo de falarlle en galego, inda que eles sexan castelán falantes. Pero incluso os nenos máis pequeniños intentan o facer. Fan o esforzo de falar en galego. A verdade é que nos sorprendeu moitísimo, tanto na miña familia, porque a familia de Hugo sempre falou galego, pero a miña familia sempre foi castelán, salvo miña nai. Eu non creo que vayan ter ningún problema. Eu, polo menos, non tuve nunca a sensación de ter problema para cambiar de castelán a galego, igual por eso, porque sempre me ría en galego, e despois fora tiña que usar o castelán, prácticamente obligado. Supoño que para Sabela vai ser máis ou menos o mismo, porque polo que vexo, polos rapaces dos amigos e tal, a educación sigue sendo predominantemente en castelán. Entón, o ter o galego na casa e verse un pouco obrigada a falar con nos en galego, e fora verse un pouco obrigada a falar o castelán, sendo tan pequenos, chegará o momento que ela, como me pasou a min, ou polo menos eu poñome de exemplo. Eu non tuve nunca ninguna sensación de ter problema a hora de dominar un idioma ou outro. Igual si mezclaba as palabras, pero porque se os mezclaban na casa. Que era ese castelán que se falaba antes nas casas, que metías colo ou metías eso, palabras galegas que sempre que dices que eran en castelán. Eu penso que realmente é algo que de Sabela. E penso que era a nosa responsabilidade tamén darlle a coñecer e que ela elixa despois, no día de mañá, cando sexa maior, o que queira facer. Entón, eu penso que o que estamos dando é a oportunidade de elixir. E de que coñeza pois, as súas raíces, a súa historia, a lingua dos seus pais, dos seus avós, dos seus bisavós. Para nós, tanto a lingua como a cultura é algo que só pode sumar. O sea, aprender algo novo nunca pode ser malo, nunca pode restar. É cultura, é onde te criaches, é parte das raíces. É como os ríos, como os montes, é daqui. É o noso, basicamente. É o noso. Porque, por exemplo, nós sí que buscamos unha guardería que falase en galego, pero despois démonos conta de que metemos a nena en piscina falábase galego. Metemos a nena en música, na música falase en galego. Entón, sí que me dei conta de que resultou máis doado do que me iba a pensar. Eu penso que a verdade, eu estou moi contenta con que a nena vaya pola casa e vaya escoitando falar en galego. O importante é ter canteira que veña detrás, empuxando. Sobre todo eso, sin traumas, nin cousas extrañas, nin complexos. Si queremos ter máis falantes, temos que facer máis falantes. Non van salir de nada, o sea, hai que traballalo, como di Lucía, non é tan complicado, hai que traballalo un pouco desde a base.